Señora presidenta, señorías, celebramos hoxe o que será o terceiro e derradeiro debate da presente legislatura sobre o Estado da Nación e do seu autogoberno, o que nos ofrece unha excelente ocasión para facer unha avaliación das políticas do goberno galego durante o trienio 2005-2008. Cómpenos facer boa ocasión para facer rendición de contas e valorar conxuntamente os acertos e as carencias das nosas actuacións pasadas, pero correspóndenos facelo sen apartar os ollos dos novos retos políticos que temos por diante. E de xeito singular, sen arredarnos dos problemas que máis preocupan aos galegos e as galegas, e en especial todo o que se refire á crise económica que enfrentamos e ás súas consecuencias sociais. Hoxe sometemos a evaluación crítica á labor do goberno galego, pero tamén é o momento de valorar o papel que se atribuiu o partido da oposición parlamentaria na definición construtiva de alternativas. Obviamente, as responsabilidades do goberno correspondenlle ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego, pero o Partido Popular ten igualmente responsabilidades na gobernabilidade de Galiza e conta con abondosos recursos parlamentares para achegar propostas de solución aos problemas e aos retos da sociedade galega. Mal entendería, dende o meu punto de vista, o señor Feijó o seu papel nesta Cámara se creera que o Partido Popular únicamente lle corresponde gobernar os malestares reais ou ficticios da sociedade galega, e confío en que non se deixe entrampar por esa errada crenza que apunta que para a oposición, canto peor se poidan presentar as cousas, mellor serán os seus réditos políticos electorais. Podes asegurar que ao Partido Popular os accesos apocalípticos e o catastrofismo tremendista non lles vai render ningún bo resultado, e o que peor, a Galiza tampouco. Galiza conta cun goberno de coalición, cun goberno presidido polo señor Touriño, e que ten dous referentes políticos, o do Bloque Nacionalista Galego e o do Partido Socialista. Dende as bancadas da oposición, se o desexan, poden perder todo o tempo que queiran en buscar ou en registrar diferenzas, xa que o PSOE e o BNG atenden a culturas políticas diferentes e, polo tanto, van a poder atopar sen facer grandes esforzos intelectuais. Os cidadáns e as cidadás galegas saben das diferenzas e das afinidades ideolóxicas e políticas existentes entre as forzas que sosteñen o goberno, pero ademais os cidadáns, e o que é máis importante, saben que a acción da Xunta de Galiza se funda nun pacto de goberno, dun programa de acción do que estamos a dar conta e que se está a cumprir nos seus aspectos sustanciais, como se demostrou hoxe a mañá no discurso do presidente. Señor Feixó, acépteme un consello. Non faga como a mala prensa deportiva que só lle concede atención informativa ao ruxe-ruxe de vestuario e logo sempre se esquece dos resultados que os equipos logran no terreo de xogo. O que realmente vale son os resultados no terreo do goberno. E unha gran maioría dos galegos e das galegas están satisfeitos con eses resultados, aínda que, como é normal, piden máis. Hoxe en día, calquera acción de goberno que quera ser eficaz no seu combate contra a recesión económica ten que facer da concertación de esforzos coas organizacións da sociedade civil un eixe central da súa estrategia. Sumar esforzos é un requerimento de eficacia das políticas económicas e sociais. É preciso, polo tanto, estender esa cultura da coalición e da construción de alianzas estratégicas que o Partido Popular e o señor Feijó tanto arrepío lle producen. Leva razón ese de bello dito galés que nos recorda que para ser líder hai que saber tender pontes. E mal e ao seu paso polaco top ata agora, señor Feijó, vostedes ten demostrado maior capacidade para impoñer peaxes que para tender pontes e sumar esforzos arredor dos intereses de Galicia. Señorías, o goberno galego é responsable das súas políticas económicas. Pero non foron as políticas da Xunta de Galicia as que xeraron a crise global que sacou das economías dos países desenvolvidos.
A crise financiera, enerxética e alimentaria que converxen na primeira grande crise da globalización teñen a súa orixen en estrategias económicas que exceden as competencias e capacidades do autogoverno galego e que están inspiradas en concepcións ultraliberais que, en todo caso, gardan grandísimas coincidencias doutrinarias coas políticas económicas do Partido Popular e ningunha veciñanza ideolóxica cas que promove o Bloque Nacionalista Galego. A crise evidencia o fracaso da economía da especulación e do beneficio exprés, o fracaso dunha economía sen raíces, o fracaso da deshumanización dos mercados que sempre acaban pagando os máis débiles. E contra ese modelo, nos propomos e executamos outro, o da economía con raíces na terra, o da economía para a xente, o da creación de espazos de decisión nacionais controlados pola decisión democrática dos cidadáns, o modelo da utilización plena do autogoverno. A crise global, pero o autogoverno galego conta con recursos que nos dan marxe para actuar positivamente, para enfrontar a recesión e para minorar os seus efectos negativos sobre os sectores productivos básicos da nosa economía. Señorías, neste trienio aproveitamos as capacidades do noso autogoverno para deseñar e impulsar novas políticas económicas ao servizo do noso país e das nosas potencialidades e necesidades productivas. Fixemos políticas económicas para un país e non únicamente para un mercado abstracto e tan global como alleo. O noso goberno está decididamente comprometido coa extensión do benestar e o melloramento da calidade de vida dos galegos e das galegas. Mellora da calidade de vida que se traduce no coidado do litoral e no saneamento das nosas rías, na mellora da calidade da vida das familias galegas, asegurando, entre outras cousas, a gratuidade dos libros de texto e o acceso aos bens culturais, a mellora da calidade de vida facilitando a extensión do transporte metropolitano ou retirando as peaxes, como a de Rande, por certo, onde antes os gobernos do Partido Popular únicamente miraron polos beneficios dos concesionarios. Pretendimos no goberno, e pretendimos, polo tanto, en do BNG, marcar especial énfasis en construir no noso país un espazo de decisión propio destinado a innovar estrategias económicas e non para traspoñer ou clonar acríticamente as políticas derivadas do eixe Madrid-Bruxela-Washington. Definimos así un novo marco de políticas económicas para forzar un cambio de rumbo con 4 orientacións. A primeira, unha aposta decidida pola economía productiva apoiando os sectores productivos de maior potencial. Segunda, o deseño dun novo modelo de explotación dos recursos energéticos privilexiando as posibilidades das enerxías renovables. Terceiro, o reforzamento do sistema galego D+D+I, do noso acceso á sociedade da información e a comunicación e das políticas do enriquecemento do noso capital humano como base dunha innovadora economía do coñecemento, garantía de competitividade das nosas empresas. E cuarto, o impulso dunha nova economía de benestar e da creación cultural apoiada na construción de vivenda como ben social, ampliando o catálogo de novos servizos e equipamentos sociais ou na creación de novos produtos para a consolidación das nosas industrias culturais. A nosa aposta pola revalorización da nosa economía productiva ten no medio rural un dos seus mellores expoñentes. Para iso, realizamos un importante esforzo orzamentario para desbloquear as actuacións de concentración parcelaria nas zonas con maior potencial de desenvolvemento, de modo que ao final da presente legislatura se terán realizado 858 actuacións que sumarán 100.000 hectáreas fronte ás 35.000 hectáreas do período 2001-2005 e un investimento de 135 millóns de euros frente aos 82 do período 2001-2005. Non só concentramos máis terra, senón que implantamos democráticamente marcos legais que dunha vez por todas intentarán solucionar o abandono de terra sufrido durante os gobernos anteriores. Valentía política sí, para pôr en marcha o banco de terras e demostrar que é posible conxugar dereito á propiedade e utilización social da mesma.
A nova estrategia da Consellería de Medio Rural introduciu cambios sustanciais nas políticas forestais de Galiza como a posta en marcha antes de fin de 2008 das 10 unidades de xestión forestal. No presente ano, ao redor de 4.000 explotacións asinarán o contrato de explotación sustentable. E no período 2008-2013 prevemos que se sumarán un total de 7.500 explotacións a que se destinará un investimento de 120 millóns de euros co obxectivo de mellorar a súa viabilidade económica mediante a produción de alimentos de calidade, garantindo prácticas respetuosas co medio ambiente. Porque a crise, señorías, tamén é a crise dun modelo de producción alimentario e o noso obxectivo é utilizar o autogoverno para colocar a Galiza na dirección correcta. Galiza conta cun potencial enerxético envexável e para a súa explotación e xestión impulsouse unha das políticas transformadoras de maior calado no actual período. O Plan Enerxético Galego marca unha liña de ruptura sustancial coa xestión dos nosos recursos enerxéticos por parte das administracións anteriores gobernadas polo Partido Popular, sentándose as bases para garantir o reinvestimento de parte dos beneficios provocados pola xeración de enerxía, introduciéndose como criterios importantes á hora de autorizar novos aproveitamentos eólicos, a participación pública e o desenvolvemento de proxectos industriais que xeren riqueza e emprego para o país. A esa nova orientación obedece o novo decreto de regulación do aproveitamento da enerxía eólica. Un decreto que non só enterra o modelo anterior de inspiración colonial para a explotación dos recursos enerxéticos de Galiza, senón que tamén establece un modelo de autorización transparente e non especulativo. Decreto cuya aplicación vai permitir movilizar entre finais de 2008 e principios de 2009 e próximos anos 5.000 millóns de euros, unha notable inyección de recursos para dinamizar a nosa economía e facela menos vulnerable frente á crise. Se estamos ante a crise da especulación enerxética, nos intentamos utilizar o autogoverno para apoyar a capacidade enerxética de Galiza ao servizo da xente. Señorías, na actualidade ninguén discute que Galiza debe apostar por un modelo competitivo baseado na diferenciación e na tecnoloxía. Os factores que máis inciden nesa mellora son o investimento en I+D+I, o uso das TIC e a aposta polo coñecemento. Prioridades estratégicas da nosa acción de goberno a que atende o Plan Galego de Investigación. Desenvolvemento e innovación tecnolóxica que suman investimentos de 800 millóns de euros e co que pretendemos como obxectivos prioritarios conseguir o liderado do sector empresarial no esforzo investigador e potenciar o investimento en recursos humanos. Estamos dando pasos decididos nesa dirección. En este ano, o goberno vai a dedicar un investimento en materia de I+D+I que acada os 176 millóns de euros, un 138% máis que no ano 2004. Unha economía do coñecemento que sexa quen de reforzar a nosa economía productiva pasa necesariamente pola consolidación e extensión do sistema galego D+D+I e tamén por procurar un financiamento suficiente para as universidades galegas, no que ten traballado arreo a Conselleira de Educación e Ordenación Universitaria. Precisamos dun modelo de asignación de recursos que ten que desembarazarse da lógica perversa do toma e daca orzamental que se canalizaron os plans de financiamento do sistema universitario galego que asinou o Partido Popular e que cualifican como gasto o que debe de ser considerado como investimento dentro dunha estrategia de desenvolvemento compartida polas universidades, as organizacións da sociedade civil e o goberno galego. Estrategia compartida que simplificamos na rede de parques científicos e tecnolóxicos de Galiza posta en marcha dende a Consellería de Innovación e Industria cun investimento de 435 millóns de euros entre o 2008 e o 2012 e que acollerán nas súas cinco localizacións
550 empresas e sumarán 6.600 empregos. Este solo de carácter tecnolóxico complementase co desenvolvemento dunha política de solo empresarial estratégica que, atendendo as necesidades de solo empresarial, sexa capaz de buscar e tamén de contribuir ao reequilibrio territorial. Dende o ano 2005, a Consellería de Vivenda e Solo xestionou casi 42 millóns de metros cuadrados de solo productivo, o que supuso un investimento total de 415 millóns de euros. Teñamos en conta que en 16 anos as administracións do Partido Popular xestionaron tan só 10 millóns de metros cuadrados, cifra que contrasta cas case 18 millóns de metros cuadrados construídos entre 2005 e 2008. Unha cifra histórica sen precedentes no noso país que vai xerar un importantísimo volume de obra pública que contribuirá de xeito positivo a superar a recesión. No ollo do furacán da crise atópase o sector da construción, que foi peza central do crecemento e expansión durante o anterior ciclo económico. Este goberno, lonxe de preocuparse pola mengua de beneficios de algunha inmobiliaria, utiliza o autogoberno para dotar de carga de traballo o sector e para asegurar o acceso á vivenda de todos os cidadáns, mesmo en tempo de crise. Señorías, o balance da nosa acción en materia de vivenda apóiase en cifras que non admiten discusión. Sumamos no que vai da actual legislatura un investimento público de 372 millóns de euros executados para a creación de vivendas de protección oficial, a licitación de vivendas de promoción pública e a rehabilitación, que suman entre todas elas 37.400 vivendas protexidas ou rehabilitadas. Os esforzos realizados para a creación de solo residencial vanse ver notablemente reforzados co desenvolvemento do Plan Sectorial Galego de Solo Residencial, do que diu conta hoxe a mañá o presidente da Xunta. Para eso é para o que ten que servir o autogoberno. Señoría, estamos convencidos de que canta maior sexa a igualdade e a cohesión social de Galiza, máis hostível será o noso crecemento económico e máis sólida será a economía productiva. Por iso, desde 2005, fixemos das nosas capacidades de autogoberno un instrumento para reforzar a cohesión social e territorial de Galicia, e hoxe en día o sistema galego de benestar é un sólido sistema de prestacións e equipamentos de servizos sociais, é unha solvente rede de solidariedade e de garantías. Hoxe o sistema galego de benestar, o que dará consistencia normativa á Lei Galega de Servizos Sociais, que se iniciou o seu trámite parlamentar, e simplifica o novo tempo das políticas sociais en Galiza, pero tamén significa a chegada para adaptación aos novos tempos, con novos servizos e programas, como o transporte adaptado, a dotación de centros de Alzheimer, a creación da rede pública de centros de día, o aumento das prazas residenciais, o incremento a través do 250% do programa de axuda no fogar, ou a posta en marcha do Plan de Inclusión Social. E no marco desta aposta por incrementar os recursos dos grupos sociais máis vulnerables, inscríbese a proposta que se levará adiante de carácter inmediato do complemento autonómico das pensións máis baixas. Señoría, é moito que se leva avanzado, é moito aínda o que queda por facer. No ano 2005, as diferentes prestacións e servizos sociais atendían a algo menos de 30.000 galegos e galegas. Neste momento, hai 50.000 persoas que están sendo asistidas polos distintos programas do Sistema Galego de Benestar. E cando remate a presente legislatura, a cifra ascenderá a 60.000 persoas. Considero que este dato é un bo indicador dos nosos avances en materia de benestar e dunha maior cohesión social en Galiza. Dixemos que queríamos colocar a Galiza por diante na aplicación da Lei de Dependencia. E o certo é que, independentemente do trámite administrativo para o recoñecemento do dereito, a atención a moitos dependentes galegos sea unha realidade dentro do Sistema Galego de Benestar. Neste momento levamos realizadas 46.409 valoracións, o 91% do total das solicitudes registradas.
Dentre elas, máis de 29.000 teñen dereito aos servicios e prestacións de atención á dependencia neste ano 2008. Señorías, a aplicación da actual lei de atención ás persoas dependentes está a evidenciar a existencia da fragilidade financiera que o sostén. Non quero entrar agora nun relatorio pedichón sobre o que o Estado ten que aportar ou non aporta. Tempo houbo e haberá para elo. Quero intentar elevar o nivel de reflexión para que dende Galiza sexamos quen de propor á Administración do Estado un novo modelo de financiamento da lei que non só sirva para o noso país, sino para o conxunto das comunidades autónomas do Estado. Un novo modelo de financiamento baseado nos principios de estabilidade, suficiencia, respeto das competencias autonómicas, globalidade e determinación dos recursos a distribuir en función da realidade demográfica, social, económica e territorial de cada comunidade. Ca elaboración dun modelo de financiamento para o que convocarei os grupos parlamentares nesta mesma semana, Galiza pode exercer o autogoverno e, ademais, dar exemplo ao conxunto do Estado. Avanzar en benestar significa tamén avanzar en igualdade. Na construción dun novo país no que a igualdade entre homes e mulleres sexa unha conquista permanente e unha condición indispensável. Ao longo destes 3 anos de goberno, temos ensanchado as fronteiras da equidade de xénero con iniciativas que loitan contra a violencia machista, con novas oportunidades para mulleres no seu acceso ao emprego e con novos servicios e axudas que facilitan a conciliación entre a vida familiar e laboral. Aposta pola extensión e mellora da educación infantil pública no tramo 0-3 e simplifica este compromiso. No 2008, o noso orzamento neste ámbito acada os 42,8 millóns de euros frente aos 25,8 mobilizados no ano 2005. As galescolas exemplifican o noso compromiso cunha educación de calidade dirixida á primeira infancia. A Rede Galega de Escolas Infantís, as galescolas, conta no inicio deste curso con 73 centros. Estánse a construir outros 20 e poderemos cumplir así o compromiso de a finais do ano 2009 que sexan 121 as que compoñen a rede. A nosa aposta pola educación infantil e o sistema galego de benestar, ademais de garantir un sólido catálogo de servizos para a ampliación da calidade de vida e da igualdade de oportunidades de todos os galegos e todas as galegas, é tamén, e convén telo en conta, un activo instrumento para a creación de emprego de calidade que nos vai permitir prover no ano 2008 de nada menos que 1000 novos postos de traballo. Estas son algunhas das políticas e programas de actuación cas que nos estamos a enfrontar á crise económica. Pero, señorías, a actual crise económica é, sin dúbida, algo no que o goberno centra atención. E o máis destacable é, sin dúbida, é que o autogoberno, a capacidade da Xunta de Galiza para xogar un papel reitor na definición dunha estrategia económica nacional, delimitando un espacio de decisións políticas propias, é, na actualidade, o mellor defensa que podan ter os cidadáns galegos contra a crise. Ramón Villares, historiador e presidente do Consello da Cultura Galega, dixo non hai moito tempo nesta mesma sede parlamentar que Galiza é unha nación porque foi un pobo capaz de crear unha cultura e unha lingua de seu. As nosas institucións de autogoberno están para proteger e potenciar a nosa identidade cultural e lingüística. Non se lle agocha a ninguén que un dos temas da axenda cultural do goberno neste trienio foi converter o problema da cidade da cultura nunha oportunidade. Mudanza que pasa fundamentalmente por poñer a cidade da cultura ao servizo de Galiza como nación cultural, ao servizo da súa lingua e das manifestacións culturais e artísticas que nos son propias. Esta é a oportunidade na que responsablemente estamos a traballar. Unha oportunidade que cando gobernou o Partido Popular deixou pasar. Unha oportunidade que agora, desde a oposición,
non fan máis que tentar obstaculizar. Cúmprese unha vez máis esa decepcionante confirmación que nos di que en quen crea o problema rara vez é quen de mudar para propiciar a súa solución. Objetivos centrais da nosa política cultural son o fortalecemento das nosas industrias culturais e a súa proxección no exterior. A eses objetivos atenden a creación da Axencia Galega de Industrias Culturais, a Lei do Libro e da Lectura, o Plan Galego da Lectura ou o Plan Galego de Artes Escénicas. Un exercicio de autoestima cultural e nacional que se ten convertido nunha besta negra para os diputados e deputadas do Partido Popular. Que é o que tanto lles amola? Se atendemos as súas declaracións, o que non lles gusta non é xa a nosa política cultural. O que parece que non lles gusta é a existencia mesma da cultura galega. Señor Feijó, desengánese. Non se pode pretender, ao mesmo tempo, aparecer como defensor de Galiza e atacar frontalmente todos e cada un dos esforzos normalizadores que se realizan neste país. Polo camiño que levan, están a converterse en activos partidarios da eutanasia da nosa cultura e da nosa lingua. Cómbrelles un radical cambio de rumbo se non queren tornarse en seros extraños na súa propia terra. Todos e todas nós sabemos ben que é mentira que en Galiza exista un estado de excepción lingüística no que se vulneran os dereitos dos galegos castelán falantes. Non é opinable, é sencillamente mentira, unha mentira e un insulto á intelixencia dos galegos e das galegas. Imos con sentidiño polo bo camiño, elevamos o paso tranquilo e seguro que a xente agardaba de nós, dos grupos parlamentares que damos apoio ao goberno e dos partidos políticos que sustentamos o goberno. Pero non estamos cegos nin xordos. E sabemos que hai moitas cousas que temos que facer mellor porque a xente non lo pide e non lo demanda. E este goberno sabe escoitar e escoita con atención cando fala a xente. E procuramos aprender dela, porque temos moito que aprender das galegas e dos galegos. Eu, dende logo, e o BNG, non estamos nin cegos nin xordos. E eu escoito o que me di a xente. Escoito cando me din que hai que facer máis escolas infantís, hai que facer máis escolas e facelas máis rápido, porque non chegan as prazas. Escoito cando me din que temos que facer máis centros de día e centros de Alzheimer e máis residencias e facelas máis rápido porque fan falla e non hai alternativas. E non lo din sempre, ademais, os máis desfavorecidos, os que máis se costa chegar a fin de mes cas débedas ou coa hipoteca. E porque teñen razón, imos redobrar esforzos. Pero, dende logo, o que non imos a facer en ningún caso é aplicar receitas da dereita para a crise económica, abaratar os despidos e baixar os impostos os que máis teñen. Eso non o vamos a facer. Si quero aproveitar esta intervención para reafirmar o meu compromiso de escoitar e atender sempre o que me di a xente. O que me gusta e o que non. O que estou de acordo e o que estou en desacordo. E facelo con respeto, porque é a obriga dun gobernante en democracia. Por eso sempre intento prestar atención tamén o que di a oposición, sobre todo cando fala, cando lle toca. Aínda que teño que recoñecer que pouco se pode aprender dunha oposición que mesmo lle culpa, bota culpa ao bipartito da crise financiera de Wall Street, pero intentaremos. O señor Feijó gustalle decir que o bipartito é a nada. E eu teño que dicirlle que vostedes perden continuamente as súas oportunidades e que non ensinan nada. Porque, señor Feijó,
donde, o meu punto de vista, o peor do que lle teño escoitado a vostede aquí, non é o que fixo no pasado, cando tivo abondosas responsabilidades de goberno. Eso, a fin de contas, xa non ten solución. O peor é o que propón para o futuro, e que nos anima a facer todo o posible porque siga na oposición o maior tempo posible. Porque entendo que non lle guste ver que a educación pública medra en recursos e capacidades, en transparencia e compromiso democrático. Porque condenada a miseria era e segue a ser o seu modelo. Unha educación privada ben dotada, con medios e recursos pagadas con cartos públicos, e unha educación pública maltratada, pobre e expoliada. Eso foi o que deixou o seu goberno. E ese é o futuro que lles ofrece vostede todos os días, os galegos e as galegas, cando fala. Entendo que non lle guste ver en Galiza que se volva a construir vivenda pública, accesible para todos, porque o seu modelo era antes, e o que é peor, segue a ser agora, que teña vivenda quen poda pagala, e que os especuladores fagan cantos máis cartos, mellor. Eso foi o que deixou o seu goberno, e ese é o futuro que vostede lle ofrece aos galegos e as galegas, cando fala. E entendo, señor Feijó, entendo que non lle guste ver a Xunta de Galiza e os concellos colaborando no consorcio para crear o sistema galego de benestar, porque vostede xa o dixo ben claro aí ben pouco tempo: o que hai que facer cos cartos públicos é financiar as plazas baleiras da rede privada de centros de día. Vostede non engaña a ninguén, vostede é claro, explica con todo claridade o que faría se volver a gobernar. E entendo que non lle guste ver como cumprimos con coherencia os nosos compromisos. Prometimos e estamos cumprindo coa primeira aposta firme, decidida polas políticas de igualdade, polas políticas de corresponsabilidade e polas políticas de loita contra o terrorismo de xénero. Cada galescola que facemos, a vostede parécelle mal, porque é un recordatorio de todas as que non fixeron vostedes. Cada dereito ao salario da liberdade que se lle recoñece a unha muller maltratada, a vostede parécelle mal, porque é un recordatorio do moito tempo no que vostede non fixo nada, e mesmo o seu goberno negaba a existencia do problema. Eso foi o que deixou o seu goberno, e ese é o futuro que vostede lle siga a ofrecer ás galegas e os galegos. Prometimos dignidade e normalización para a nosa lingua, e estamos traballando dentro do goberno para cumplilo. E estámolo facendo dentro do respecto e tolerancia, sen creer en provocacións e sen deixarnos arrastrar polos seus intentos constantes de promover unha casta e especie de racismo lingüístico que non ven a ningún lado. Deixen de inventar un problema, señor Feijó. Deixen de facer o ridículo. Ou calquera día, vámonos ver, sair nese serial surrealista que promove un medio de Madrid co esperpéntico nome de Víctimas de Inmersión Lingüística, e nos contarán nel como ten un amigo estudiando nunha carísima escola privada de nome inglés para procurar, sobre todo e ante todo, que non quede contaminada por o galego. ¿Ustedes lle parece normal? Prometimos rematar co despilfarro dos recursos naturais de Galiza, impedindo esa caste de colonialismo enerxético o que nos tiña acostumado o goberno do señor Feijó. E o estamos cumprindo, pero é triste comprobar que 4.000 megavatios concedidos por vostedes en concurso público e con rendemento mínimo para Galiza aínda non lle serviu para que aprenderan, e siguen a anunciar que farían o mesmo se tiveran outra vez a oportunidade. Estamos facendo historia co concurso eólico, porque por primeira vez as galegas e os galegos asisten en tempo real e en directo a un concurso público transparente, aberto e rexido única e exclusivamente polos intereses do país. Vostedes, señores Feijó, secuestraron o vento, quitaronlle as galegas e os galegos para darlle unhos poucos, e nós lles estamos devolvendo o vento á xente para polo ao seu servizo. Vostedes queren parar o concurso eólico
para ver se pode volver roubar lloventos galegos e as galegas para polo servizo dos de sempre. E para iso non lle importa recorrer os peores xeitos de facer política, os que nos tiñan acostumados e que pensábamos que xa empezaban a deixar atrás a mentira, a crispación e a manipulación. Ver que o vento se vai por o servizo dos galegos e das galegas saca o peor de vostedes, señor Feijóo, e sinto decirlo. Vivimos tempos duros e difíciles, e a xente o que espera de nós é que dende a discrepanza e dende a diferenza saibamos chegar a acordos nas causas que nos son importantes e que preocupan a todos e a todas. Queda demostrado, polo menos así o intentaba nesta intervención, queda demostrado que o autogoverno é a mellor blindaxe que temos os galegos e as galegas para amortiguar os efectos da crise. Eu quero hoxe chamalos a todos e a todas a un novo esforzo conxunto para responder ás demandas da cidadanía e dotar a Galiza dun maior e mellor autogoverno, dun novo estatuto de nación que necesitamos e que queremos como galegos e como galegas. Hai máis dun ano, os tres líderes das forzas políticas galegas non fomos quen de chegar a un acordo na reforma do estatuto. As consecuencias desa falla de acordo son cada día máis visibles. Todas as comunidades autónomas teñen en marcha, aprobadas ou a punto de aprobar, reformas dos seus estatutos que melloran o seu autogoverno e que, sobre todo, dan unha base legal, unha apoiatura xurídica ás súas demandas de máis autogoverno e máis competencias. Mentras as outras comunidades afortalan o seu financiamento, a súa parte nos orzamentos do Estado e a súa posición política no Estado español coa forza da lei dos seus novos estatutos, nos semellamos resignados a xestionar unha posición máis débil e sometida ao albur, ao capricho ou á vontade do goberno que toque. Eu revélome diante desa resignación e digo hoxe aquí que o acordo é posible e que a tarefa máis importante que temos por diante é dotar a Galiza dun financiamento, dun estatus e dunha posición fortalecidas que se apoyen na forza da lei dun novo estatuto de nación. Sei que conto coa vontade e co acordo do Partido Socialista neste obxectivo común, porque segue a ser un grande obxectivo deste goberno e porque así o explicitou hoxe pola mañán o presidente da Xunta. Pídolle, señor Feijóo, que se sume a ese esforzo, pondo dende hoxe mesmo, sen esperar máis as primeiras pedras do diálogo para que Galiza teña novo estatuto na próxima legislatura. Dixen sempre que para retomar o diálogo a prol do novo estatuto eran necesarios cambios no escenario político que fixeran posible o acordo. Segundo din, houve cambios no seu partido. Parecen, según vostedes dixeron, mudar algunhas posicións que eu consideraba ultramontanas, que no seu momento limitaron, sin ninguna duda, a súa capacidade para chegar a acordos. Hai moi poucos días, en Castela Mancha, o seu partido foi quen de chegar a un acordo para a reforma do Estatuto que incluye disposicións referentes á propiedade e aos dereitos da auga que non gustaron para nada ao Partido Popular en Valencia ou en Murcia. Señor Feijóo, esta é a súa oportunidade para demostrarnos a todos que algo cambiou no Partido Popular, que agora si ten autonomía, coraxe política e vontade para chegar a acordos que vostedes sabe ben que é o que queren os galegos e as galegas. Agora é o momento de mostrálo. Hoxe, desde esta tribuna, ofrécelles que comecemos mañá mesmo a traballar nun grande acordo nacional para trazar a nova fronteira do autogoverno de Galiza. Un acordo que pivota, dende o meu punto de vista e esa a miña proposta, sobre cinco grandes principios. Primeiro deles,
Compre reanudar con urxencia os traballos e facelo xa. Galiza non pode seguir perdendo tempo. Compre aproveitar o traballo feito e retomar a cuestión onde a deixamos. Temos moito camiño andado e propoño seguir andando. Traballemos no que queda de legislatura nun texto de consenso. Se o acordo non fose posible nese tempo, asumamos o compromiso de levar nos nosos programas electorais a mesma proposta, pactar e aprobar un novo estatuto no primeiro ano da vindeira legislatura. Os cidadáns, cando vayan a votar, teñen dereito a saber a posición dos partidos sobre tan importante asunto. Segunda cuestión. A nova fronteira do autogoberno de Galiza deberá de ser un novo estatuto que recolla un modelo de financiamento propio e singular para Galiza. Un modelo de financiamento que se axuste e responda ás nosas necesidades e demandas, e que dé a credibilidade a un ámbito competencial de máximos e blindado para que Galiza teña na súa man instrumentos para xenerar benestar, especialmente en momentos de crise. Terceiro, a nova fronteira do autogoberno debe de ser un novo estatuto que converta en lei o compromiso político de que as grandes infraestructuras pendentes estén operativas no ano 2012. É hora e unha boa oportunidade de que a forza da lei devolva ás galegas e aos galegos confianza en que os compromisos e débedas pendentes con o noso país se pagarán sin ninguna duda en tempo e forma. Cuarto, a nova fronteira do autogoberno galego debe de ser un novo estatuto cunha aposta firme e decidida pola incorporación dos dereitos sociais de cuarta xeración. O dereito por lei é unha oportunidade para facelo. O dereito por lei o complemento autonómico das pensións. O dereito por lei a percibir o salario da liberdade no caso da violencia machista. O dereito das traballadores e das traballadoras a xornada laboral de 40 horas. Quinto, a nova fronteira do autogoberno de Galiza debe de ser un novo estatuto que recoñeza o carácter nacional de Galiza ao mesmo nivel que Euskadi e Cataluña, sen condicións nen vetos apriorísticos por parte de ninguén. Señorías, os tempos duros e difíciles demandan respostas firmas e audaces para estes tempos incertos e complexos. Deixo en riba da mesa unha proposta ambiciosa e responsable que estou certo servirá para fortalar a confianza das galegas e dos galegos nos seus políticos e nas súas institucións, se somos capaces de deixar a un lado os nosos intereses persoais e partidistas, as nosas diferenzas e as nosas discrepancias. É hora de sumar esforzos, de pórnos a traballar todos xuntos para que as galegas e os galegos afronten estes tempos de crise e dificultades coa certeza de sentirse cubertos fronte á adversidade. Agardo a súa resposta no convencemento de que será positiva, porque eso estou seguro que é o que agarda e espera de nós o país. Moitas gracias.